Día 1. Bueno, hola, chámame Samuel e vivo aquí nun pobo de Galicia que é Boiro. Vou a facer uns vídeos diarios contándovos como é a situación do planeta por culpa da contaminación, que non está moi ben. Ahora, por exemplo, pudestedes ver que quitei a mascarilla para falar, pero os próximos días non sei se poderei porque o mellor o aire non se pode respirar. Bueno, fago isto para que se despois de que se acabe o mundo, porque moito non lle debe de quedar ben algunha xeneración nova, pois poida saber e ver o que pasou. Fastídiame moito que isto é unha cousa que eu non puden evitar. Eu nacín así e a miña morte xa estaba predestinada. E pois quero que a xente sepa o que pasou. Bué, ata mañá se sigo vivo. Día 2. Non chega, mamá, cala que estou a gravar. As cousas van a peor e só podemos respirar ben dentro das casas e fora con mascarillas. Vamos mirar agora a miña moza, a moza de miña irmã e os meus amigos. A ver se vai ben. Está aberto! Hola, hola, hola. No, pá, aquí vos vou contar unha cousa moi importante. Gracias. Por respecto dos vídeos, pois gustaríame que salirades neles falando, contando a vosa opinión e como vos sentides. A mí parece unha boa idea. A mí como mola. Eu sí. Pois xa está. Xa lle contei aos meus amigos o dos vídeos e pois ora van a falar un pouco sobre como levan estes días. Hola, son Clara e son a moza de Samuel. Bueno, estes días estamos pasando moi mal na miña casa porque os meus pais están enfermos, pero bueno, aínda me quedan os meus amigos e o meu mozo para seguir aquí. Está gravando, non? Sí, creo que sí. Eu son Ali, a irmá de Samuel. Bueno, como xa dixen antes, o que máis me preocupa desta situación é que a miña moza, Elena, está o pasando fatal e, bueno, despois irei na visitar a ver que tal está. Son Sara e penso que todo isto é unha merda. Actualmente vivo co meu mozo porque os meus pais morreron e estou non pasando moi mal. Eu son Sandra e creo que isto xa non é vivir, senón que estamos sobrevivindo. Cada vez as cousas van a peor e xa non sabemos como actuar ante esta situación. Temos que contar o de Sara. Sí. Samu, ven. Temos que contar unha cousa importante. Esperamos que o leves ben. É sobre Sara. A tu pano non te morta nas botas. Suicidou. Xa sabes que non estaba ben na casa, que o seu mozo morrera fai uns días. Pois non aguantou a situación. É que non podo máis. Pero falou con nós. Samuel. Día 3. Planteime moito facer este vídeo porque estou moi afectado porque a miña irmã e a súa noiva morreron. Creo que en vídeos anteriores xa comentara que a noiva de miña irmã estaba mal e pois empeorou moito a situación tamanto fora como na miña familia pola pérdida de miña irmã e pois dame medo porque este día foron elas pero outro día pode ser eu e non sei que vai pasar, así que hasta mañá si sigo vivo. Día 15. Fai dous días que morreron meus pais e estou totalmente solo. Non podo máis todas estas mortes, pois é que non teño que facer. Prefiro arriesgarme, salir a fora e ir a xuntar a miña novia, porque é o único que me queda, que quedarme aquí a morrer solo. Así que ata dentro dun rato si sigo vivo. Bueno, a que tal estás? Bueno, dentro do que cabe, do ben que se pode estar aquí. Xa. Eu estou moi preocupada por Samuel, porque mandei unhas mensaxes, pero non contesta. Debe de estar moi afectado. Últimamente non para máis que morrer de xente cercana a él. Normal. Voto moito de menos a Elena e a Alicia. Eu tamén. E o de Sara? O de Sara deixoume impactada. Foi un golpe moi duro. Cada día costa máis respirar. Literalmente. Hai moitas veces que eu... Ah, Samuel. Samuel! Onde estás? Pero que faz? Vais a ir da casa? No, no.
Clara, salir da casa, morrer os meus pais non podo máis, vou onda ti. Samuel, non podes sair da casa? Dame igual o que queras. Morreron sen os pais. Samuel, escoítame, non sales, si sales morres. Samuel, xa saíu. Samuel, Samuel. Clara. Samuel. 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 Que facemos? Clara, si sale morre. Ao mellor non contesta porque está morto. É parvo, é parvo.